Estáme ensinando como mirar por un telescopio. Félix, xa sabedes, é un amante, como ben decías Juan, das galaxias, do universo, do espacio exterior. Félix, tocarame a min agora, podo mirar eu? Que ves por aquí? Pois ahora en este momento estamos mirando o ceo azul, porque isto é máis ben para mirar pola noite. A partir de sobre as 12 da noite e tal, porque ahora non se mira porque é día. Ti que ves por aquí? Ti ves aquí á noite? Por a noite o que suelo mirar son os cráteres da Luna, a INS, a nave espacial que teñen os americanos, e despois toda a chatarra que teñen das ondas espaciales, que toda a chatarra... Pero isto a canto che permite mirar? Isto me alcanza sobre uns 50 kilómetros de altura. Entonces ves por aquí polas noites? Por as noites suelo vir as dúas e moitas veces me quedo dormido tal, ten que vir miña muller e mandarme unha leche e desperta para que suba a dormir porque me quedo dormido. Mira, Félix, e con todo isto que tes aquí, porque tes aquí naves espaciais, sondas, cousas que fabricas todas ti, algunha vez estiveches en contacto ca NASA ou con algún enxeñeiro? Coa NASA teño un programa do móvil que podo conectar con eles. Eles saben que isto existe porque eles teñen unha delegación da NASA. Se alguén estuvo por aquí mirando e di que eles o que queren é propaganda. Da NASA, que non teñen a nivel de España e outro sitio, entonces veñen por aquí e quedan, como teñen a bandeira de Estados Unidos... Se identifican. Se identifican, exactamente. Ensinamos moitas cousas, pero non ensinamos o que está lá atrás, que se ve a kilómetros dentro da carretera, porque a chegarse ata aquí, ata a vivenda de Félix, pois é chamativo. Non sei se Tamara pode ensinar o que hai ali. Sabes o que hai ali? Sí. Que tes ali? Estamos vendo agora. Ahora, en este momento, estamos mirando a Challenger, que é unha... Cohete? É un cohete, non. Era un avión dos que mandaban antiguamente os americanos a levar humanos, e despois viña, caía a terra, era recuperado, volvían a reparar e volver a mandar outra vez a Luna. Daba voltas a Luna e tal. Ponte por aquí, Félix, ponte por aquí, que ahora os espectadores xa se quedaron con... Unha réplica da fabricación. Oi, mira, é unha velutina iso. Sí, iso é unha velutina. Mira, debe ser que están chamando por nós. Traídeme o plato pa aquí outra vez, que temos que merendar. Félix, pero como pode ser isto de que comas velutinas? Que lle mandamos outro traguiño? Pero gustanche de verdad? Sí, ostras, se non me gustaran non as comería. Eu sabía de xente que comía insectos, que en Asia é moi común, pero velutinas? Pero a velutina, provene, para min, é un dos insectos máis sabrosos que hai. Debe ser porque a velutina, sabes que se alimenta de frutos, de uvas... É doce? No, doce non é que a que sabe? No, me refiero, como eu non a como moi ben cruda, como ben salada, e bota un día en agua salada para que colla máis paladar, non sabe a dulce. Se aprobei tomar así a pelo, sin ter, é unha cousa insípida. O tomar fruta non lle afecta que sea dulce, ni nada, é unha cousa insípida, que se comeras un cacho de carne, sin botarlle sal e sin condimento ningún. Félix, ti entenderás que eu cóstame, non son capaz de probala, compañeros, eu intenteino, pero cóstame un pouco. Ti come si queres, aproveita, porque sei que che gustan. Hai que decir que leva varios anos con esta práctica, xa leva máis de 2 anos comendo as velutinas, como estades vendo. Está mellor. Está mellor, cas outra? Sería que ido ou solo, mellor. Sí, canto máis o sol lle dea, máis saladiñas están, Máis saladas están. El preparas profesionalmente, fai un proceso de salgado. Deixa o platiño aquí. Por iso as pode comer. Na casa non o intentedes, porque pode ser un poquinho perigoso. Non no seu caso, porque está acostumado, pero contádenos, que logo escoita vos. Alba, eu quería saber se fai conservas de velutinas para a NASA. Faz conservas de velutinas? No, a velutina, de momento, está en proceso de facer como se foran anchoas. Pero iso é unha cousa paulatina que necesita tempo, porque non pode facela dun día para outro, porque se poden estropear e fastidiarse o estómago. Se están saladas, me refiero secas,
podes metelas incluso dunha bolsa como se foran pipas, porque a sal conservas o salao como o xamón, sabedes que o xamón está conservado por a sal, se non tuvera sal se estropearía, pois as velutinas sería exactamente o mismo. Teño unha idea, Félix. No noso programa hai un cociñeiro moi bo. Ao mellor podeche preparar unhas velutinas. Ti animarías a probalas? Sí, depende como as prepare. A velutina se pode preparar incluso dunha tortilla de patatas como teño botado eu. Non sei que se lle pode ocurrir a Xulio Mato. Non sei, compañeiros, se queredes dar algunha idea. Tú animas a probar. Eu creo que a Félix lle sobran ideas. Sería rondarlle máis. No. Pois aí queda esta proposta. Eu quería, perdón, Alba, eu quería saber unha cousa. Como captura as velutinas Félix para comelas? Cal é o método que emprega? Eu normalmente colloas en trampas, me refiero a dos envases de refrescos de 2 litros, e fago uns buracos por laterales e boto cerveza interior, entonces elas polo cheiro que ten a cerveza entran na trampa, no envase, e depois o problema que van a comer e non son capaces de salir, porque elas tiran para arriba, pero arriba como está o tapón, chega un momento, un día, 2 días, que morren afogadas desto da cerveza. Entonces, depois xa me sabe a cerveza e tal, pero ao levar o proceso de salao, xa non che saben a cerveza, xa che saben a salao. Pois é unha mágoa que non saiban a cervexa, non? Non se pode perfeccionar o método un pouco? No, a cerveza non, porque recorda que a levar un día na sal, en agua salada, o sal filtrase interiormente dentro do corpo da velutina, entonces máis ben é como a pipa. A pipa tómala en crudo e che sabe dun paladar. Se a metes salada, se a comes salada, xa che ten outro paladar, pero máis ben é o sal. Por iso vos dicimos aos espectadores, e por se hai algún curioso tamén en plató, que non o fagades na casa porque Félix é un experto que leva moitos anos xa estudiando as velutinas e probando as e tal, e el, pois, asegúrase de que non lle pase nada, pero sempre con precaución no seu caso, que a ti encantan, eso está claro. Iso, desde logo, o problema que non me dá, non dou avío a collelas. Iso que teño 7 trampas, normalmente, cando ahora non, porque ahora están letargadas, non, pero normalmente, diariamente me como sobre 30, 40 velutinas diarias. O día? O día. Vai acabar coas plagas de velutinas. É un dato sorprendente, Félix, son moitas. Sí, pero xa te digo, porque teño moitas trampas e poño en sitios estratégicos donde van, entonces elas van ao dulce, a donde hai que poñelas donde hai uvas, ou manzanas ou peras, que aos perales, que donde van. Entonces eles antes de ir a comer unha pera, van a cerveza. Entonces é o motivo a ter moitas trampas máis colles, evidentemente. Pois tamén é unha maneira, como decía antes Beatriz, de acabar con elas. Imos deixar aí esa proposta de menú para Xulio Mato. Temos un comensal que está namorado do sabor das velutinas, que a creatividade de Xulio faga o demais. Que vos parece? Moi ben. Todo ten que estar supervisado por Lolo Andrade e por un equipo de 3 médicos, polo menos. Velutinas pata negra. Pero fantástico, que igual lle dan outras alternativas gastronómicas. Moitísimas grazas, Alba. Damos as grazas a Félix, que nos abriu as portas da súa casa. Insistimos no que di Alba, que agora a xente non se bota a comer velutinas.